Boas, estamos no MIL, no Museo Interactivo da Historia de Lugo, coa nosa alcaldesa Lara, que nos vai contar un pouco que significa para Lugo e como fixeches para conseguir que fóramos capital do Eixo Atlántico este ano. Bueno, creo que ser capital do Eixo Atlántico nos dá unha promoción, isto é moi importante para a nosa cidade, todo o que sexa proxectar a imaxe do Lugo no exterior, en este caso, ademais, facelo a través da cultura. Entón, sabendo que o Eixo Atlántico pues, ven desenvolvendo distintas actividades, pues, presentamos a nosa convocatoria para poder optar a ser a capitalidade da cultura do Eixo Atlántico. Desde cando presentaches? Cando se presenta? Xa se presentou o ano pasado, teño que agradecer a confianza dos 39 concellos que éramos en aquel momento, que os que formábamos parte do eixo, foi aprobada por unanimidade, a verdade é que estamos encantados, todos aprobaron pues, por unanimidade a nosa candidatura, e a verdade é que nos permite pues, desenvolver distintas actividades que levamos realizando desde o mes de febreiro. Vale, estuvimos mirando así un pouco, bueno, teatro, música, libros, facedes un pouco de todo este ano, apoiando moito a cultura, sí? Pois é o gran obxectivo, non? Tocar un pouco todas as disciplinas culturais, desde pois, a danza, o teatro, a literatura, e tamén metendo disciplinas non tan consolidadas, pero que na nosa cidade están pois, a desenvolver unha importante labor como pode ser pois, o arte urbano. Fixemos unha xornada con moitísimo éxito de convocatoria e seguimos pois, potenciando citas consolidadas onde actuamos tamén dentro da capitalidade da cultura como pode ser pois, o Sarzuela, o Art de Lucus, o Caudal Fest, pero tamén queremos pois, traer pois, novas iniciativas como pode ser en este caso pois, da man do arte urbano. Bueno, pois hoxe estamos aquí nada máis e nada menos porque queremos falar a todo o mundo do acto que vamos a ter o viernes 28 de abril, que é Gluma, a gala de moda lucense, que este ano se converte en internacional, porque incluso contamos con Portugal, gracias á capitalidade de Lugo no Eixo Atlántico. Teremos diseñadores noveles, tamén teremos diseñadores consolidados de aquí da nosa ciudad, e además veñen diseñadores de Portugal. Fálanos un pouco de Gluma, como é todo isto. Bueno, pois o que pretendemos con este desfile de moda é seguir potenciando un sector importante na nosa cidade, que é o textil, vinculado pois, a moda e a grandes diseñadores e diseñadoras que temos en Lugo, e aparte darlle un carácter tamén internacional, como moi ben decías, porque ben é certo que desfiles temos realizados moitos precisamente por ter tamén ese arraigo cultural vinculado pois, ao arte da moda, e queremos facelo en esa doble vertente, pois que siga sendo un escaparate para persoas consolidadas no eido da moda, pero tamén unha nova oportunidade para esas persoas que se están iniciando, eses novelis que tamén van formar parte deste excelente cartel. E tamén, como non, sendo pois, capital da cultura do Eixo Atlántico, non pode faltar a vertente portuguesa, que tamén teremos pois, como invitados a diseñadores portugueses. Ademais, esta edición, bueno, casi todas as edicións teñen un carácter solidario, non? En este caso, que carácter solidario? Quen vai recibir o donativo de entrada, que son 20 euros? Son 20 euros a entrada, e, bueno, o que vamos a facer, xa sabemos que vai todo a UNICEF, polo tema do terremoto e demais, bueno, agradecervos, por suposto, que eses cartos podan chegar ali, entón que todo o mundo saiba, non? Que os seus cartos van a estar ben invertidos esta vez. Bueno, ese é un sempre moi bo obxectivo, máis aló pois, de promocionar a cultura e todo o que nos reporta a cultura, porque tamén hai que poñer en valor que todo o eido cultural reporta a sociedade moitísimo no eido de crecemento, de ampliación de miras, de consolidación, e creo que en este caso, pois, da vertente da man da parte solidaria para nós tamén sempre importante acordarnos dos máis desfavorecidos, daqueles que o están pasando mal. Sí, que moitas veces se nos olvida porque xa non o vemos, non? Sí, e aparte a veces temos unha memoria corta, unha vez que pasa a efeméride ou a data, pois parece que os poucos días xa non nos acordamos. E, por tanto, Lugo é unha cidade solidaria tamén, e queremos que a capitalidade da cultura do Eixo Atlántico teña esa vertiente solidaria, e, por tanto, pois, para nós que haxa moita xente tamén será prioritario, así que animar a todo o mundo a que veña, que participe, que disfrute da moda lucense, dos diseñadores e diseñadoras novos, consolidados e portugueses, e a súa vez que isto sirva como reporte social, que tamén é importante. Que tamén é importante. Lara, pois moitísimas gracias, vémonos en breve. Grazas a vos.